Se resido os teus setembros mato. Aquí esta noite e ver este auditorio tan grande con tanta xente, porque é un auditorio moi grande o que tedes aquí. Bueno, que vos dicía, é un placer que nos convidasen a poder presentar aquí o noso segundo CD. Xa este foi o auditorio no que presentamos por primeira vez o noso primeiro CD. Foi o primeiro sitio no que tocamos con Bailando as Rúas. Agora non é o primeiro, pero é unha honra que nos deixen volver a presentar esta vez Fábrica de Luz. Por iso traemos todo este lucerío que vedes aquí. Bueno, é este, que tampouco está mal, Nada, contarvos simplemente que sigue un pouco, non? O que xa viñamos facendo con anterioridade na Banda da Loba, que é un pouco que nos dá a gana. Como veredes, non hai un estilo determinado, senón que facemos un pouco de todo según xurda. Sempre dicimos que temos un estilo que é un estilo caleidoscópico, e quedamos así tan anchas. Nada, tamén comentarvos que o que agardamos sobre todo é que o pasedes ben, que gocedes moito coa nosa música, nós sempre pasamos moi ben, e iso que desexamos tamén para vos, entón, que saibades que os nosos concertos son sempre espazos de liberdade, é unha fábrica de liberdade total na que podedes bailar, podedes cantar, podedes falar con nós se queredes, sempre que sexa con educación, e nada, agardamos ter unha noite moi agradable con todas e con todos vos.
Manuel María, que se chama A Casa.
canción precisa de moito pulso, precisa de palmas ben fortes, porque, como ben vimos explicando, para nós as nais non só son a lingua, a terra, as nosas propias nais, estas nais de Érguete Fortes, senón tamén son todas esas escritoras que un día decidiron coller a súa pluma, boli ou mesmo agora tablet, ordenador, para escribir con pulso ben forte e poder construir tamén no mundo da literatura e a través da poesía e a narrativa un mundo plural e feminista. Todas esas mulleres, como poden ser Rosalía de Castro ou mesmo María Victoria Moreno, que é a primeira clave para o tema que ven a continuación, son moi importantes para nós e quixemos tamén rendirlles homenaxe neste Fábrica de Luz. Así que, como ben dicía, María Victoria Moreno foi a muller homenaxeada no 2016 polas Letras Galegas. 18, Dios, que sempre me equivoco. Díxome onte, Marcela, non era no 2017, teste que acordar que era no 18, e agora digo 16. Bueno, agora quedou claro de que era no 18. Que aparte ten moita lógica, porque nós comezamos no 2017 a rodar. E cando xa estábamos no medio do primeiro disco, lemos a novela, Anagnórise, e inspirámonos para facer este tema precisamente cando xa estábamos tocando, e dixemos, pois imos facer un tema para homenaxear a María Victoria Moreno, xusto nas Letras Galegas do 2018. Así que, como ben xa presentei, o tema que ven a continuación é Anagnórise, así que se me axudades, preciso das vosas palmas. Parte tan importante no proceso de autoconstrucción persoal. Xa antes tocamos outro tema que falaba disto, 3 segundos, que remata dicindo precisamente que a memoria é unha excusa para empezar. E para non perder nunca de vista a memoria e todo o que nos pasou neste proceso de construir un futuro no que haxa sitio para todas e todas podamos ser o que queiramos ser, pois quixemos tamén facer esta homenaxe a outra nai, Catalina. Un silencio de bolas de cores non hai. Catalina grabou os seus pasos con calcio e cal. Catalina bicou o recordo no intre previo final. Catalina preixou o teu tacto, as túas mans nas súas mans. Concerto. Alguén? Sí, moita xente.
Que guai, pois mira, me dá gusto volver con tanto cambio, con tanta luz, con tantas lentellolas, con máis xente, tanto público entregado, que así dá gusto tocar. E ademais diso, tamén temos algún outro cambio que está por alá fora. Se o queredes levar, O son... cambio máis grande é que Estela neste espectáculo fala. Sí, iso tamén, que fale eu, e que se Ana toca pandeireta tamén, que é outra novidade. Bueno, como ia dicindo, para unha vez que falo, pois tócame presentar así toda a feira que temos ali montada. Entón, se queredes levar a nosa música con nós, pois temos os CDs, e se non, pois tamén temos unhas sudadeiras novas e unhas camisetas, e se non tedes o CD anterior de Bailando as Rúas, pois tamén estará por ali, que non lle toca hoxe vender. A ver, Lara, no? Que está por aquí tamén no público. Bueno, pois estaremos nos por ali tamén, e nada, a seguir disfrutando con Tecín Solla. Moitas gracias. Este aplauso tiña que ser o doble de grande, porque mirad hasta que punto lle custa falar a Estela, que cando decidiu que o ia facer, claro, nós pasamos o noso técnico de son, o setlist, non? A orde de temas e tal, coas intervencións, entón chamoume. E dixeme, Xiana, o que me pasaches está mal. E eu, por que? Dime, porque aparece Estela falando. E Estela non fala, así que, por favor... Tecín Solla
a facer chorar as persoas cada vez que estas se miraban ao espello. Sobre elas proxectaba unha imaxe inventada e se esas persoas non seguían todas exactamente esa mesma imaxe, o monstro acababa por consumilas pouco a pouco, ata que acababan enfermando e converténdose en persoas moito máis tristes. Ata que un día, unha desas persoas chea de carraxe, colleu o seu espello. Un aplauso, por favor. Isto foi peor onte, porque de repente decidimos facer a todos xunto, todo era soa. E dixo, crash, onomatopea. O crash, por favor, me sigue co conto. Como ben fixo... Algún día saíra nos ben. Sí, como ben fixo Marcela, colleu o seu espello e estampouno contra o chan. Agora, que aconteceu? Gracias. Que a palabra espallouse e cada vez eran máis e máis persoas as que disfrutaban do placer de escachar o espello contra o chan. Algúnas, sen querer, mancábanse coas astillas dos vidros que saían deles, pero aí estaba o resto da xente pois acompañando no proceso de sanación das feridas, non? Un día xa non quedaban máis espellos no mundo, polo tanto, o monstro acabou por desaparecer. Estas persoas conseguiran entre elas algo moi difícil, que é tratarse entre todas como iguais, cando cada unha delas eran totalmente distintas. Así que, para que nunca ninguén máis volva a chorar diante dun espello, que morra o conto xa. Arriba esas palmas. oficios que moitas veces son invisibles. Oficios que moitas veces van as mulleres e que, no caso deste tema, son oficios vencellados ao mundo do mar,
como pode ser o caso das redeiras, que remendan e cosen as redes para que se poida ir pescar, o caso de todas as operarias de fábrica, das conserveiras, as maniscadoras, todo traballos que fan as mulleres que moitas veces facemos como que non existen e que moitas veces, como dicir, casi sempre, son un pilar fundamental do sector económico, así que para berrar por elas, para visibilizar e sobre todo para facer entre todos esa rede inmensa, aí vai, a rede!